Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe quero falarvos dun gran escritor ourensán que sempre me sorprende co seu peculiar sentido do humor que habitualmente emprega para describirnos calquera dos temas dos que nos fale nos seus textos. Hoxe quero convidarvos a ler o relato que co título "Que fixeche Richard Wagner?" César Luis Santamarina regálanos no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor, do que poñerei voz ao primeiro parágrafo para que coa revista nas vosas mans disfrutedes ata o final. Que fixeches, Richard Wagner? Non quixese, coas miñas maledicencias, menoscabar o honor do preclaro músico, do xenial compositor, pero tampouco quería que pasara carnavais sen descubrir a cara oculta deste ser único que cometeu, e o que me interesa, polo menos un erro. Isto é o que un día Lindell o tiña todo. Os libros contan e non paran do seu innato virtuosismo musical, do seu saber vivir. Amigos, seguide lendo este interesante artigo do noso compañeiro César Luis. Gracias, César.